que somos un pobo con dereitos, vivo, con identidade propia e cun futuro próspero por diante, se nos facemos valer. Somos o BNG, a forza que defende os intereses dos galegos e das galegas, a que está sempre para dar a cara por todas as causas xustas, a que trae a forza de todas as militantes que nos precederon en tempos difíciles en que a razón e o corazón eran as ferramentas para seguir adiante. De mans dadas, sempre de mans dadas, a que sorrí con orgullo para avanzar e transforma a mellor as nosas vilas e as nosas cidades. O camiño, sabémolo, nunca foi fácil, mais nós sempre nos levantamos e camiñamos contigo para avanzar. Somos o BNG, a esperanza desa maioría que quere un país mellor, unha Galiza viva, forte, xusta e con futuro. Somos o BNG, o teu BNG, a forza dun país orgulloso e sen límites, que está aquí, que sempre está aquí, nas rúas, na creación, nas ideas, nos soños e no talento do noso pobo. Contigo gañamos. Coa túa forza, Galiza gaña. Ben, compañeiras, compañeiros, amigas e amigos que nos acompañades, entramos xa na sesión de clausura desta Asamblea Nacional, despois desta xornada intensa de debate. Imos comezar dando lectura a diversas propostas de resolución que chegaron ata a mesa. Imos facer unha lectura adaptada aos tempos. As propostas son máis extensas, que se reproducirán íntegramente nos textos finais. Nesta 18ª Asamblea Nacional do BNG reafirmamos o noso compromiso inquebrantável co feminismo como revolución imprescindível e imparável para a Galiza que queremos construir. Querémonos libres e vivas, cada vez máis fortes e organizadas. A 18ª Asamblea Nacional do BNG rexeita profundamente a situación de precariedade que vive a día de hoxe a mocidade galega e que é a principal causa de emigración forzosa da xente moza do noso país. Animamos a mocidade a seguir avanzando na conquista dos seus dereitos e poñemos en valor as súas fórmulas de autoorganización, como, por exemplo, a folga estudiantil polo dereito a vivenda do pasado 2 de outubro. O proxecto político do nacionalismo pasa irremediablemente polo presente e futuro que representa a xente moza. A 18ª Asamblea Nacional do BNG amosa o seu apoio ás traballadoras e traballadores da CRTVG en loita desde hai anos na defensa duns medios de comunicación públicos, plurais e independentes. A 18ª Asamblea Nacional do BNG amosa o seu apoio ao tecido productivo galego fronte ao expolio, a depredación e a rapina que ameazan os sectores primarios do noso país, especialmente o agrogandeiro e o pesqueiro. A 18ª Asamblea Nacional do BNG ratifica todo o seu empeño en intensificar o seu esforzo e traballar día a día pola plena recuperación, dignificación e normalización de usos da lingua galega, elemento central e indisociável da nosa condición de nación. En coherencia con este principio irrenunciable, o Bloque Nacionalista Galego, como organización que fai parte da plataforma Queremos Galego desde a súa fundación, manifesta o seu pleno apoio á manifestación nacional convocada por esta plataforma para o vindeiro 23 de febreiro de 2025, Día de Rosalía, na Galiza en galego. A 18ª Asamblea Nacional do BNG manifesta a súa rotunda oposición
o proxecto de instalación da macrocelulosa que a multinacional Altri, coa complicidade do PP ao fronte da Xunta de Galiza, pretende implantar no noso país. Chamamos ao conxunto do pobo galego a mobilizarse contra este proxecto colonial e depredador, acudindo á grande manifestación nacional convocada para o vindeiro 15 de decembro nas rúas de Compostela. Altri non! Esta 18ª Asamblea Nacional manifesta que o BNG redobrará os seus esforzos por desenvolver políticas de memoria histórica diferenciadas, con perspectiva de país, de xénero e de clase. A SEMADE reactivará o Grupo de Traballo de Memoria Histórica e intensificará a implicación e a colaboración como movemento memorialista galego. Como liñas de actuación concretas para os vindeiros anos, o BNG impulsará a eliminación de elementos contrarios á memoria democrática, nomes de espazos, honras e distincións relacionadas co golpe militar e a represión da ditadura, a sinalización e a divulgación dos lugares e fitos da historia nacional galega e da represión e a loita antifranquista e a defensa do dereito á xustiza, á verdade e á reparación plena das vítimas da represión franquista. O BNG levará a todas as institucións onde estea presente a denuncia e condena do Padroado de Protección á Muller como institución que actuou con total impunidade en Galiza en plena democracia, así como o recoñecemento das mulleres do Padroado como vítimas da ditadura. Diante da falta de iniciativa tanto do Goberno central como do Goberno da Xunta, o BNG alerta a sociedade galega dos riscos derivados das alteracións climáticas e os eventos meteorolóxicos extremos e levará adiante iniciativas para favorecer que o noso país teña tamén capacidade de decisión nesta materia. Dende a Asamblea Nacional do BNG, a nosa solidariedade co país valenciá que ven de sufrir as graves consecuencias dun fenómeno climatolóxico como os que fai referencia a esta proposta de resolución. Apoio que trasladamos en persoa ás compañeiras de Compromís que hoxe están con nós, Amparo e Estela. A 18ª Asamblea Nacional do BNG reafírmase no seu apoio á causa saharaui. Rexeita o posicionamento do Goberno español de asumir a postura do ocupante marroquí e defende o dereito do pobo saharaui a exercer a súa soberanía sobre a totalidade do seu territorio. A 18ª Asamblea Nacional do BNG manifesta a súa firme oposición á ofensiva colonial que padece Galiza, visibilizada no espolio enerxético que representan, entre outros, os proxectos eólicos por terra e por mar, deseñados ao servizo de intereses alleos. Defendemos o dereito da nosa nazón a exercer a soberanía sobre os seus recursos e a planificar un modelo enerxético ao servizo do pobo galego. A 18ª Asamblea Nacional do BNG manifesta a súa firme oposición ás políticas neoliberais e centralistas que condenan Galiza á precariedade laboral, ao desemprego, ao desmantelamento dos servizos públicos, á pobreza e á emigración. Saudamos o extraordinario traballo que desenvolve a CIGA, primeira central sindical na Galiza, cun traballo continuado, perseverante e coherente coa defensa de Galiza e a súa clase traballadora. E neste sentido, saudamos a loita que están a desenvolver as e os delegados sindicais da CIGA no Concello da Coruña. A nosa solidaridade e reclamamos o cese á represión e a readmisión das persoas despedidas. A 18ª Asamblea Nacional do BNG quere facer pública a súa preocupación pola grave situación internacional, caracterizada por un incremento da mentalidade belicista e das ideas reaccionarias, con especial destaque para o avance do neofascismo. Diante da actual situación, o BNG
condena as políticas agresivas e belicistas que poden levar ao planeta a un camiño sen saída, manifesta o seu compromiso coa paz mundial e a resolución pacífica e dialogada dos conflitos, exixe a disolución de calquera bloque militar, nomeadamente a OTAN, apoia o dereito de todo o pobo a transitar o seu propio camiño cara a construción de sociedades máis xustas e sin inxerencias externas e defende unhas relacións internacionais baseadas na cooperación, no respeto mutuo e no recoñecemento da soberanía dos povos. A 18ª Asamblea Nacional do BNG condena o xenocidio que está a cometer o Estado sionista de Israel contra o pobo palestino, ao tempo que denuncia a pasividade dunha comunidade internacional que está actuando como cómplice ao non adoptar ningunha medida efectiva para rematar coa agresión que está a provocar unha catástrofe humanitaria en Gaza e Cisxordania. Rematada a lectura das propostas de resolución, queremos agradecer neste momento a presenza das organizacións deste país que hoxe nos acompañan. Por SOS Sanidade Pública, Manuel Martín. Pola Asociación Galaico-Árabe Jenin, Samin Asur e Sara Asur Al-Yassi. Pola Asociación Galega de Migrantes Retornados, Xosé Lois Leirós Gude, Manuel Vázquez Varela e Jesús Lesta. Por ADEGA, Verónica Torrijos, vicepresidenta, e Froilán Pallín, secretario xeral. Pola Fruga, Xurxo Álvarez, presidente, e Manuel Dacal, coordenador. Polo Sindicato Labrego Galego, Isabel Vilalba, secretaria xeral, e Conchi Mogo, asesora da Executiva Nacional. Por Cogami, Anxo Queiruga Vila, presidente, e Víctor Silva Suárez, secretario xeral. Pola Mesa pola Normalización Lingüística, Marcos Maceiras Eiras, presidente, Celia Armas García, secretaria xeral, e Elsa Quintas Alborés, vicepresidenta. Pola EAPN Galiza contra a Pobreza, Xosé Cuns, director. Pola Asociación de Amizade Galego-Cubana, Francisco Villamil, Xosé Manuel Viqueira Sende e Valentín Albite Gándara. Por Erguer, Estudantes da Galiza, Lucas Pardo Pardo, portavoz nacional, e Susana Sánchez Varela, responsable nacional de Relacións Sociais Internacional. Pola Confederación Intersindical Galega, Paulo Carril, secretario xeral, e Susana Méndez, secretaria de organización. Pola Asociación Breis Galiza, Isabel Querdudo. Por Galiza por Palestina, Ángela Gipinipose, presidenta, e Xoán Gabeiras. Pola ASPG, Ana Pérez Rico. Pola Fundación Penzol, Manuel Puga, presidente, e Xosé Manuel Soutullo, director. Polo Foro Galego da Inmigración, Miguel Fernández Blanco. Pola Organización Galega de Comunidades de Monte Semán Común, Generosa Gei Piñeiro, vicepresidenta da Xunta Reitora, e Lorena Muñiz San Isidro, vogal. Polas Escolas de Ensino Galego Semente, Santiago Quiroga García e Natalia Cea.
Por vía galega, Anxo Louzao, María Xosé Bravo e Bruno López. Por Amil sen eólicos, Antonio Herbés Rivas e Patricia Gamallo Ruibal. Por Mar de Lumes, Elena Carro e Óscar Valladares. Por Anova, Martiño Noriega, Antía Comesaña e Iván Rodríguez. Pola Asociación de Escritores en Lingua Galega, Cesario Sánchez Iglesias. Pola Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica da Coruña, Carlos Babío, presidente, Beatriz Parga Masa, secretaria, e Manuel Rodríguez. Polo Instituto de Estudos Agrarios Mártires de Sobredo, Marga Romero Lorenzo, directora presidenta. Por SOGAP, Solidaridade Galega co Pobo Saharaui, Esther Ibarra e Carlos Souto. Pola Fundación Manuel María, Alberto Asende, presidente, e Antón Laxe, secretario. Pola Federación Galega de Asociacións Culturais, pola Federación de Asociacións Culturais Galegas, Galiza Cultura, André Laxe. A continuación, nomeamos as delegacións internacionais que nos honraron coa súa presenza nesta Asamblea Nacional. Desde Euskal Herria, por EH Bildu, Mario Zubiaga. Por Eusko Alkartasuna, Eva Blanco, secretaria xeral. Polo PNV, Maribel Vaquero. Desde os Países Cataláns, por MES per Menorca, Maite Pons. Por Comunistas de Cataluña, Arnau Piqué. Por MES per Mallorca, Rosa Cursach Salas e Catalina Trobat. Por Junts per Catalunya, Eduard Pujol. Por Esquerra Republicana de Catalunya, Juli Fernández. E por MES Compromís, Amparo Piquer e Estela Sanchís. Desde América, polo Consulado de Venezuela en Galiza, Martín Pacheco, cónsul xeral. Polo Consulado de Cuba na Galiza, Ingrid Izquierdo Sterling, cónsul xeral. Desde Castela, por Izquierda Castellana, Jorge Lebrero. Desde Portugal, polo Bloco de Esquerda, Luís Facenda e Luís Monteiro. Polo Partido Comunista Portugués, Gonzalo Oliveira. E desde Palestina, pola Fronte Popular de Liberación de Palestina, Fayez Badawi e Maye Dibsi. Recibimos tamén nesta Asamblea Nacional saúdos procedentes de Canarias, de Unidade del Pueblo e da Alianza Libre Europea. E achegámonos xa ao remate desta Asamblea Nacional. Moitísimas grazas, compañeiras e compañeiros, pola vosa participación, pola vosa atención e polas facilidades para poder desenvolver esta Asamblea do mellor xeito posible. Non queríamos acabar esta asamblea sen facer unha mención especial porque se hai unha persoa que hoxe temos na lembranza é a compañeira Saleta Goi, patriota, militante histórica que faleceu neste período interasamblear
e que é a primeira Asamblea Nacional na que non está con nós. Sen dúbida, votámola en falta. Queremos tamén agradecer o traballo e o compromiso que amosaron todas as persoas que nesta Asamblea Nacional deixan os órganos de dirección nacional. Queremos agradecer a súa contribución e estamos seguras de que seguirán aportando a este gran proxecto que é o BNG. E queremos agradecer tamén, como non podía ser de outro xeito, as compañeiras e compañeiros que traballaron non só hoxe, sino durante meses na organización desta Asamblea Nacional e que fixeron todo o posible para que saíra, bueno, pois medio ben. Moitísimas grazas. E agora xa, antes de pechar esta Asamblea Nacional, damos paso á intervención de peche da electa portavoz nacional do BNG, Ana Pontón. Compañeiros, compañeiras, debatemos, votamos e eleximos unha nova dirección. Isto chámase democracia e non podo... E non podo estar máis orgullosa dunha organización que leva no seu ADN unha máxima clara. Quen ordena no BNG é a militancia. Quen ordena no BNG é a militancia. E unha vez que debatemos, que votamos e eleximos, que toca? O que toca é traballar, traballar e traballar todos a unha, como levamos facendo nestes anos, demostrando que aquí está un BNG imparable, un BNG imparable. Non podo estar tamén máis agradecida pola confianza que depositades en min para seguir sendo a vosa portavoz nacional ao lado de todos os compañeiros e compañeiras que me acompañan na dirección. Desta asamblea sae un BNG máis forte e máis preparado para o que está por vir. Abrimos un novo período de traballo coa vista posta no 2028. E estou segura que dentro de 3 anos poderemos decir que o gran éxito que acadaremos foi froito desta asamblea. Aí fora hai moita xente mirando para nós. En febreiro, 1 de cada 3 galegos e galegas déronnos o seu apoio. Sobre nós recae a responsabilidade colectiva de estar á altura desa confianza. Debémonos a esa esperanza do cambio político en Galiza. E se queremos poñer en marcha as grandes transformacións que o noso país precisa,
Non hai unha tarefa máis urxente nin máis necesaria que acabar co réxime absolutista do Partido Popular e conseguir que por primeira vez na nosa historia un goberno da Xunta nacionalista leal á nación galega. Un goberno que por primeira vez poña os intereses dos galegos e das galegas por diante para darlles unha vida mellor. É unha responsabilidade histórica que non podemos deixar pasar, porque hai trens que só pasan unha vez. Non hai nada máis revolucionario que converter os soños en realidades. Hai 8 anos ese soño era impensável, pero hoxe témolo ao alcance da nosa man grazas a vós. E se algo nos caracterizou durante este tempo, asamblea tras asamblea, causa tras causa, elección tras elección, foi a nosa determinación de ir a por todas. Esa determinación que pon dos nervios ao Partido Popular e ao seu aparato de propaganda. E non o dubidedes, aplicarán o manual de sempre. Intentarán debilitarnos, intentarán dividirnos, intentarán confundirnos e desanimarnos coas súas mentiras. Porque esa é a única maneira de facer política que saben, é a súa única maneira de facer política, sobre todo cando hai tantos intereses na sombra empeñados en que nada cambie neste país. Pois eu dígovos que fracasarán. Terán en fronte a un BNG máis forte, máis unido e con máis ilusión que nunca. Un BNG sen límites. Un BNG sen límites. Porque non se lle pode poñer límites ao amor, ao orgullo e a confianza que sentimos por Galiza. Hoxe sae desta asamblea un BNG coas portas abertas e a man tendida, preparado para seguir ensanchando a nosa base social e electoral, até converternos no referente de todos os galegos e galegas que non se resignan a unha Galiza que esmorece, que vai a menos. Somos a única alternativa real ao Partido Popular tras obter o mellor resultado da nosa historia e conseguímolo desde a firmeza dos nosos principios e as nosas ideas, aplicando unha política nacionalista, mantendo firme o noso rumbo e sempre coa cabeza e co corazón neste país. Pero agora toca ir máis alá. Gobernemos nós a nosa terra. Gobernemos nós a nosa terra. Gobernemos nós a nosa terra para acabar co espolio eólico, a destrucción do territorio ou para frear esa macrocelulosa contaminante que nos queren poñer no corazón deste país para frenar a Altri. Gobernemos nós a nosa terra para darlle unha vellez digna aos nosos maiores, para poñer en pé unha sanidade pública forte, unha educación de primeira. Gobernemos nós a nosa terra para que os mozos e mozas sintan que aquí poden ter unha vida plena, onde non teñan que vivir coa angustia de non dar pagado un aluguer. Gobernemos nós a nosa terra para construir unha Galiza feminista de mulleres libres e iguais. Gobernemos nós a nosa terra para poñer fin á emerxencia lingüística, porque o noso futuro será en galego ou non será. Gobernemos nós a nosa terra
para conseguir un concerto económico que nos dé a chave dos nosos cartos, un novo estatus político de nación, porque iso é o que somos e queremos que as decisións relevantes estean en mans da cidadanía galega. Compañeiros e compañeiras, agora e aquí, o máis revolucionario que podemos facer polo país é gobernar. Fagámolo posible entre todos e todas. E este obxectivo require un proceso de acumulación, máis organización, máis traballo social, máis poder municipal. Temos 3 anos por diante para conseguilo. 3 anos para preparar unhas eleccións municipais cruciais, para demostrarlle á cidadanía o poder transformador acadado nas vilas e cidades cos gobernos BNG, que esa transformación inspire ao noso país. 3 anos para seguir ensanchando a nosa base, avanzando nun BNG máis forte que acolla a maioría social deste país, a clase traballadora, as persoas autónomas, as pequenas e medianas empresas, a esa mocidade que desexa un futuro mellor ou as mulleres que combaten cada día por unha Galiza de iguais. Imos seguir practicando a política con mayúsculas, a política das ideas, dos proxectos, a que pon no centro as persoas, porque nós non estamos aquí para aceptar o que non podemos cambiar, sino para cambiar o que non podemos aceptar. E non podemos aceptar tampouco moito do que acontece fora das nosas fronteiras. Os nacionalistas, as nacionalistas, nada do que pasa no mundo nos é alleos. Preocúpanos un imperialismo cada día máis agresivo e horrorízanos ver como povos enteiros son sometidos e mesmo aniquilados, como está pasando en Palestina ante a indiferencia e complicidade da comunidade internacional. Non podemos aceptar que masacren a miles de persoas, a miles de nenos e nenas inocentes con total impunidade. E por iso estaremos aquí, ao lado dos palestinos e das palestinas, repetindo que Palestina vencerá e será libre. ¡Viva Palestina libre! Quero rematar esta asamblea facendo un recoñecemento expreso ás mulleres desta organización. A todas e cada unha de vos, as militantes de base, as mozas que vos acabades de incorporar, as responsables locais e comarcais, alcaldesas, concelleiras, parlamentarias en Galiza, en Madrid e en Bruselas. Son perfectamente conscientes de que na política, igual que na vida, tamén hai prexuizos que superar, teitos de cristal que romper e solos pegañentos que levantar. E imos facelo xuntas, desde o feminismo hasta que sexamos todas libres e iguais, dentro e fora. Levamos moito tempo traballando neste país. Nós sabemos que esta é unha carreira de fondo e tamén sabemos que os grandes cambios, ás veces, tardan máis do que nos gustarían, pero este país xa mudou e de nós depende que non haxa volta atrás. O BNG é a única alternativa real fronte ao PP. E somos a gran esperanza
desa maioría que soña cunha outra Galiza posíbel. Somos a esperanza desa maioría que non se resigna a que este país siga retrocedendo. Somos parte dunha enerxía colectiva a favor dunha causa común, Galiza. Non nos poñamos límites e Galiza nunca terá límites porque somos un gran país cun gran futuro por gañar. Así que, adiante co BNG, viva Galiza Ceibe, a por todas!